A continuación, vostede vai escoitar 2 veces seguidas as bases e a presentación dun concurso. Tome as notas que precise. Escriba o noso concurso e participe no sorteo dunha fin de semana cunha persoa diferente. Se lles gustan as sorpresas e as experiencias emocionantes, este é o seu lugar. Se quere coñecer outra persoa e pasar unha fin de semana incrible, este é o seu lugar. Estes son os nosos concursantes. Só ten que enviar un texto de presentación, unha descripción persoal súa e indicar o concursante que máis lle gusta. Chámome Marisa, son da Pobra do Caramiñal e son funcionaria. A oficina onde traballo está a 30 minutos andando da miña casa. Levo unha vida moi normal. Durante a semana traballo pola mañá, logo xanto e boto unha sesta. Ás tardes sempre teño un momento para min e vou ás actividades que organiza o Concello, máis que nada por facer un pouco de vida social. As fins de semana sí que me gusta programarme e facer algo diferente, como saír cear ou bailar. Son Chicho, dunha aldea do Barco de Valdeorras. Teño un taller mecánico e, aínda que traballo moitas horas ao día, pola noite sempre quedo cos amigos no bar e logo vexo algunha película, porque non teño que madrugar, xa que abro o taller ás 10. Nas fins de semana gústame facer sendeirismo ou ir ao fútbol, aínda que tamén facer actividades só. Ir ao cinema ou restaurar unha casa que teño na aldea de meu pai. E gústame moito cociñar. Escriba o noso concurso e participe no sorteo dunha fin de semana cunha persoa diferente. Se lles gustan as sorpresas e as experiencias emocionantes, este é o seu lugar. Se quere coñecer outra persoa e pasar unha fin de semana incrible, este é o seu lugar. Estes son os nosos concursantes. Só ten que enviar un texto de presentación, unha descripción persoal súa e indicar o concursante que máis lle gusta. Chámome Marisa, son da Pobra do Caramiñal e son funcionaria. A oficina onde traballo está a 30 minutos andando da miña casa. Levo unha vida moi normal. Durante a semana traballo pola mañá, logo xanto e boto unha sesta. Ás tardes sempre teño un momento para min e vou ás actividades que organiza o Concello, máis que nada por facer un pouco de vida social. As fins de semana sí que me gusta programarme e facer algo diferente, como saír cear ou bailar. Son Chicho, dunha aldea do Barco de Valdeorras. Teño un taller mecánico e, aínda que traballo moitas horas ao día, pola noite sempre quedo cos amigos no bar e logo vexo algunha película, porque non teño que madrugar, xa que abro o taller ás 10. Nas fins de semana gústame facer sendeirismo ou ir ao fútbol, aínda que tamén facer actividades só. Ir ao cinema ou restaurar unha casa que teño na aldea de meu pai. E gústame moito cociñar.